Boa tarde, moitas grazas por asistirdes a unha nova entrega do ciclo Gardas de 8 a 10, que é unha pequena homenaxe a de 4 a 4 de Manuel Antonio. Bueno, moitas grazas a Ana Sangueira, o noso convidado de hoxe, pola súa exposición e participación. Bueno, como saberedes, Anxo é un autor de referencia dentro da literatura galega, tanto na narrativa como na poesía, títulos como Pensanao ou Iria, na poesía O Valo de Manselle. Tedes aquí algúns exemplares para poder botarlle un vistazo se queredes. E despois tamén é un investigador no eido do ámbito literario. Recentemente publicou un estudo crítico de Follas Novas de Rosalía de Castro, que tamén está por aquí. Decidimos facer esta charla pois para a celebración do 180 aniversario de Rosalía, e que mellor persoa que el, que é presidente da Fundación Rosalía de Castro, para ofrecernos este relatorio e sobre todo desde, bueno, unha reflexión e unha lectura cun discurso reivindicativo que fai falta no presente de hoxe en día e que sigue vixente ese discurso de Rosalía que do que Anxo é un exponente desta reflexión. Sen máis demora, xa vos deixo con el. Moitas grazas. Moitas grazas, Paulo. Moi boa tarde. Para min é un placer sempre vir a Cangas. Vin moitas veces por múltiples motivos, por motivos literarios, culturais, por motivos políticos, sindicais, e porque tamén vin para estar en Cangas porque se está moi ben. Gústame moito esta vila e o territorio do Morrazo. Así que cando me convidou Paulo a vir falar aquí, pois eu aceptei naturalmente. Hai 180 anos, efectivamente, o 24 de febreiro de 1837, no colo dunha muller, Francisca Martínez, que era criada da nai de Rosalía, no colo desa criada, desa muller, entraba na capela do actual Hostal dos Reis Católicos, que naquela era un hospital, e tiña unha inclusa, é dicir, un lugar no que se deixaban abandonadas as criaturas pequeniñas. Pois no colo desa muller entrou unha picariña que foi bautizada sen apelidos e anotada como María Rosalía Rita, anotada como filla de pais incógnitos. Esa é a primeira noticia que temos de Rosalía de Castro. E de aí, desa picariña sen pais, bautizada no lugar onde abandonaban os pícaros e as pícaras daquel tempo, dai naceu todo un emblema nacional que nos une, e ademais con uns perfiles que están vivos, porque é unha escritora, unha figura que está perfectamente viva. Agora, paseando por Cangas, podemos ver como nos escaparates lucía Rosalía de Castro, a propósito da conmemoración deses 180 anos. Pero que é o que conmemoramos conmemorando a Rosalía de Castro? Voulle explicar desde o meu punto de vista, non? Rosalía de Castro é a revolución. Rosalía de Castro é filla da revolución, da súa revolución, da revolución do seu tempo. A súa nai tivo un papel, agora xa sabemos, non foi criada ca familia paterna, non foi abandonada pola nai. Esta picariña foi criada pola nai en Padrón, na vila de Padrón. A súa nai era unha muller fidalga, da fidalguía pobre, dali de Padrón, da terra de Iria, dunha aldea que se chama Retén. Está ali aínda a casa, toda estragada, como a maior parte do noso patrimonio histórico, pero ali está. Esa nai, cando a pícara el Padrón tiña que ir á escola, decidiu unha cousa moi importante. Os meniños estudaban álxebra
retórica aritmética. As meniñas estudaban costura, cociña. Iso é o que pasaba en Padrón naquele tempo. E a nai colleu e levou esa picariña, non se van oír pícaros os meniños pequenos, non sei, aquí non, pero bueno, aquela rapariga, non? Isto é máis familiar, pois aquela súa nai colleuna e levouna para Santiago. En Santiago, no Liceo da Juventud, a rapaza aprendeu francés, que era o idioma que se aprendía naquele tempo, aprendeu música, literatura, teatro, porque Rosalía foi actriz de solteira, despois tamén de casada. Sabemos, ademais, que obras, algunhas das obras que interpretou, os papéis que tiña. E conectou coa súa xeración, con aquel Santiago no que fervía unha mocidade, que era a mocidade que vivía alrededor precisamente deste Liceo de la Juventud. Ali estaba Aurelio Aguirre, ali estaba Pondal, mozos que despois participaron no 54 no banquete de Conxo, onde se xuntaron obreiros e estudantes. Todo un síntoma en 1854. Pouco despois do banquete de Conxo, Rosalía vai para Madrid. Outro aspecto fundamental no que compre reparar a hora de concibirmos esta figura. Foi para Madrid unha meniña de 18, 19 anos soa, sin nai, sin pai, ela foi soa para Madrid. O sea, esta é unha etapa fundamental. A que foi Rosalía a Madrid? Probablemente quería continuar a súa carreira, a súa formación. Santiago igual lle quedaba pequeno. Puido ser por motivos familiares, non o sei. O caso é que en Madrid Rosalía continuou a súa formación intelectual. Isto hai que avisalo desde antes de nada. Rosalía é unha intelectual do seu tempo. Rosalía non é ninguna aldeaniña que aprendeu o gallego na lareira ou os cantares populares e ali rezando o rosario. Non. Rosalía ten unha formación intelectual. Estou explicando, non? Súa nai levouna a Compostela, despois de Compostela a Madrid, e ali contactou ca súa xeración. Ali coñeceu a Manuel Murguía, que era o líder da súa xeración. Ali publicou o seu primeiro libro, La Flor, antes de coñecer a Murguía, probablemente. Mesmo ali publicou o seu primeiro texto escrito en lingua galega, o Adiós que houbo hombre, que agora se coñece como Adiós ríos, adiós fontes, en Madrid. Madrid é unha capital cultural e literaria de Galicia extraordinaria. Desde Sarmiento, poño por caso que tamén en Madrid escribiu a primeira obra do Renacemento literario galego. Madrid é fundamental para os Brais Pinto, para Otero Pedrallo e para Rosalía e para Murguía, a etapa madrileña. E ademais tiñan un proxecto de encaixar o seu pensamento cultural, literario e político no Madrid daquel tempo, na España daquel tempo. E cando viron que o seu proxecto non encaixaba aí, decidiron regresar a Galicia. Efectivamente, casan e regresan a Galicia, e a partir de aí comeza todo un remuíño na vida de Rosalía de Castro e Murguía, que os leva pois por Santiago, a Simancas, a Coruña, despois outra vez a Santiago, a Lestrobe, estiveron tamén un tempiño en Vigo, e acabou pois ese rebuiño, como vostedes saben, en Padrón, na Matanza, na casa que agora é a casa de Rosalía de Castro, e morreu ali o 15 de xullo de 1885. Vou facer 3 calas deste remuíño vital da nosa autora. A primeira delas é 1858, en Vigo, na imprenta de Juan Compañero. Rosalía, antes de casar, estaba a punto de casar, como se fose un aviso para Murguía, publica un texto extraordinario que se chama Líderes. En él di: jamás ha dominado en mi alma la esperanza de la gloria, ni he soñado nunca con laureles que oprimiesen mi frente. Solo cantos de independencia y libertad han balbucido mis labios, aunque alrededor hubiese sentido desde la cuna ya el ruido de las cadenas que debían aprisionarme para siempre, porque el patrimonio de la mujer son los grillos de la esclavitud. Yo, sin embargo, soy libre, libre como los pájaros, como las brisas,
como los árboles en el desierto y el pirata en la mar. Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento, que se alza hasta el cielo y desciende hasta la tierra, soberbio como el luzbel y dulce como una esperanza. Ese é o texto desta muller con 21 anos xa publicar La Flor, xa publicar La hija del mar. É todo un manifesto feminista, podémoslo considerar feminista, non existía esa palabra naquele tempo, pero podémoslo considerar así. Un manifesto que xira alrededor de 3 ideas que van ser claves en toda a actividade de Rosalía, como intelectual e como escritora. Independencia para a muller e para o povo galego, para o ser humano. Liberdade para a muller, para o povo galego, para o ser humano. E igualdade. A partir deste parágrafo que eu lles li, ela fala de que ela non se vai a baixar nunca diante dos señores, que a súa carne é igual á carne dos señores, por lo tanto que os vai mirar de frente. Estas son para mí as 3 grandes ideas: liberdade, independencia e igualdade. Outra flexión, estos son para mí os principios elucidados neste manifesto, pero outra flexión extraordinaria que compre facer é a de Cantares Gallegos. Publica en Vigo, tamén na imprenta de Juan Compañel, Cantares Gallegos en 1863. Xa casara e xa fixera un traballo, porque o temos registrado, de recollida de cantares populares, que era un traballo que, digámoslo así, estaba de moda naquele tempo, non? Estas teorías de Herder, do Volksgeist, do espírito do povo, na literatura entra a materia popular. Pero ten 2 maneiras de entrar. Unha é a de Trueba e outra é a de Rosalía de Castro. Rosalía cita a Trueba nese prólogo e di que quen lle dera a Galicia un poeta como Trueba. É mentira. Ela está contestando a Trueba. Eso forma parte das estrategias de Rosalía. Trueba respeta o cancioneiro popular e Rosalía utilízao para, ás veces, contradicilo. Terxiverso moitas veces en función do seu pensamento crítico, porque esta é unha muller con pensamento crítico. Este é un libro clave. Por qué? Porque tivo un enorme éxito. Un enorme éxito debido, probablemente, a que o público agardaba no seu horizonte de expectativas unha literatura en galego a base de literatura popular, a base de cancións populares. Pero tamén tivo éxito porque Rosalía soubo, detrás da pantalla, detrás do barniz, ou dentro da trincheira dos cantares populares, disparar o seu pensamento crítico. E que pensamento hai en Cantares Gallegos? Ben, hai pensamento feminista. É un libro feminista desde a dedicatoria. Dedícalle a unha escritora novelista, Fernán Caballero. Por ser mujer, di así, literalmente. É un libro protagonizado por mulleres. Todo o libro. Non sei se... Bueno, o de... aquel de Adiós ríos, adiós fontes, que é unha emigrante que... ao que se lle parte o corazón deixando a terra, non? Pero o resto do libro, a meniña gaiteira en boca da cal están todos os cantares, é unha moza, é unha meniña gaiteira, ademais. Esa é a que canta. E que lle encarga que cante na lingua galega é outra muller que lle ofrece de comer e de vestir. Son mulleres. Todo o tema, o canto a Galicia está formulado por mulleres. E a muller é, ademais, o suxeito non só literario, sino que vai ser o suxeito político do libro. É dicir, quen di pobre Galicia non debes chamarte nunca española, ese libro? Pois é a propia Rosalía de Castro contestándolle a Ventura Ruiz de Aguilera. Pero quen di castellanos de Castilla tratade ben aos gallegos, cando van como rosas, cando ven como negros? Pois unha muller que está metendo o dedo nesa ferida terrible do maltrato que recibían os segadores galegos en Castela. É un libro absolutamente protagonizado por mulleres, desde o primeiro poema ao último. É un libro feminista, ainda que ao mellor o feito de que sexe un libro de cantares populares
nos obrigue ou nos afaste dese pensamento, pero é un libro con pensamento crítico, e un principal é o pensamento feminista. Pero ese libro tivo tanto éxito, sobre todo, porque, desde o meu punto de vista, manexou moi ben o que un teórico marxista da literatura estadounidense, Jameson, di que é a alegoría nacional. Este teórico di que nos países en procesos de emerxencia, de independencia, no terceiro mundo, di el, as literaturas manexan a alegoría nacional, o que lle pasa a ese povo. Eu creo que eso tamén lle pasa, ou lle pasou á propia literatura galega, porque tamén é un foco de emerxencia dentro dun proceso político que se refire a Galicia. Entón, eu creo que Rosalía tocou aí moi ben a corda ou as cordas nas que vibraba o povo con eses temas. E cales son, para min, e sobre todo, o principal, que é a corda de todo o resurdimento galego, que é a da dignidade. O sea, Galicia vivía pois humillada, realmente humillada. O sea, a pintura que se fai de Galicia desde Góngora ata o propio século XIX, incluso por visitantes estranxeiros, é terrible. A nosa lingua non hai que entenda, o noso povo é un povo bárbaro, estúpido, as nosas fondas son cortellos, eso tamén o día para que Rosalía. A nosa paisaxe é un inferno. Esa é a primeira corda, e iso está xa no prólogo. É moi clariño para quen queira lelo. Cantos, vaguas, queixas, suspiros, serán romerías, paisaxes, devesas pinares, todo aquilo, en fin, que pola súa forma e colorido é digno de ser cantado. Todo que tivo un eco, unha voz, un runxido por leve que fose, con tal que chegase a conmoverme, todo isto me atrevín a cantar neste humilde libro para decir unha vez siquera e en que sea torpemente aos que sin razón nos expresan que a nosa terra é digna de alabanzas, e que a nosa lingua non é aquela que bastardean e champurran torpemente nas máis ilustradísimas provincias cunha risa de mofa que, a decir verdade, por máis que esta sea dura, demostra a ignorancia máis crasa e a máis imperdable injusticia que pode facer unha provincia con outra provincia irván, por prove que esta sea. Mas é aquí que o máis imperdonable é a visión que teñen en España de nós, que nos xulgan o máis feo e despreciable de España, cando acaso sexa Galicia o máis fermoso e digno de alabanza. Son tres eixos: a lingua, que consideran bárbara e que bastardean e champurran imitándonos por aí adiante, facéndonos burla; o povo, a cultura, que tamén consideran bárbara, é un povo estúpido; e a paisaxe. Ollo, neste libro non só a lingua e a cultura, tamén a paisaxe é política. É política, e Rosalía nese libro constroe a grande oposición no noso imaginario. Non estaba antes de Rosalía, herdámola dela e deste libro, Castela Seca, nese Castellanos de Castilla. Llanura é sempre llanura, deserto é sempre deserto. Castela Seca, dura, áspera, monótona, areosa. Galicia, verde, húmida, vegetal, irrigada por mil fontes, ribeiras apacibles e serriñas e cabos tempestuosos que a terra lle adivinan pola súa xigantesca e xorda cólera, mares inmensos. Diela, é dicir, está tocando unha tecla fundamental. Galicia vivía humillada e desprezada por España, por Castela e por Portugal. Na literatura portuguesa pasa o mesmo. Entón, Rosalía toca esa tecla e o resurdimento é un motor, é un camiñar cara a un horizonte de dignidade para Galicia, para a nosa lingua, e ainda non o conseguimos, e non sei se conseguiremos alguna vez, para a nosa cultura, que sí, a gastronomía funciona moi ben, e outras cousas, é o marisco, e para a nosa paisaxe, que aí creo que sí que o conseguimos. Agora ninguén nos ve como un inferno, todo o contrario, esas cousas mudaron, e mudaron grazas a Rosalía e outros moitos, naturalmente, pero naquel tempo Galicia era, o soneto de Góngora era terrible.
pálido sol en cielo encapotado.